A Federación Galega de Fútbol xa ten todo preparado para que os 4 primeiros clasificados de terceira división disputen a fase de ascenso a segunda B, unha competición express marcada polo parón provocado polo COVID-19. Creo que vamos a vivir un bonito fin de semana de un evento deportivo que ademais é un playoff distinto, un playoff express concentrado nunha única sede, e no cual, ademais, creo que as 4 entidades están moi concienciadas e con un consenso total en torno ao escenario, en torno ás medidas de seguridade, en torno a que non falle nada. O escenario escollido é o campo de Abanca Balaídos, un estadio en perfectas condicións que aumenta a emoción da fase de ascenso. En esta impresionante moqueta natural que temos aquí ás nosas espaldas, que a banca, o estadio Abanca Balaídos, que ademais creo que é un premio, non? É un premio para as 4 entidades que participan, para os xogadores e técnicos e tamén para as súas aficións, a pesar de que neste caso non van a poder estar, non, en este fermoso estadio de Abanca Balaídos. Na fase de ascenso participará o Orosa xunto co Compostela, o Ourense e o Barco. O equipo Vilagarcián chega ao playoff con boas sensacións e moita ilusión. Moito ilusión a nivel directivo, a nivel corpo técnico, pero sobre todo moita ilusión na cidade. A cidade está que ferve de ilusión. Levamos 27 anos sin poder participar nunha fase de ascenso a segunda división B. A 27 anos penso que é polo menos un momento de disfrutala e de ter ilusión por poder facer un bo papel. Mais tendo en conta que en pouquiños meses o Orosa cumplirá 75 anos de historia, polo tanto, xa digo, as sensacións son todas positivas, porque ademais o equipo goza de moi boa saúde a día de hoxe e está todo preparado xa para que os xogadores podan saltar ao terreo de xogo e expresen todo o que levan dentro nestes momentos. Despois de 4 meses de parón, ningún dos clubs quere falar de favoritos. Despois de 4 meses que estamos sen competir, creo que vamos chegar aquí o primeiro partido e vai ser un caos dentro do caos porque, bueno, vai haber moitas ganas, vai haber moita tensión e creo que o equipo que seiba máis dosificar as emocións, creo que vai terlo máis de cara. As semifinais disputaránse os días 18 e 19. O Arosa xogará o seu primeiro partido o domingo fronte ao Ourense. A final terá lugar o día 25 e dende a Federación non descartan que poida asistir público, aínda que son conscientes que é moi complicado.